Hola. Ben, pois imos empezar. Vou empezar eu son Óscar, e son encargados de presentar a Carlos Taibo, que é a persoa que nos acompaña. Entón, imos empezar xa. Se vai incorporando unha persoa que nos faga a presentación. Antes de nada, eso, gracias por vir a todos, ¿no? Gracias á organización, a plataforma 15 Ourense, que está organizando este ciclo de palestras, ¿no? Creando alternativas. Hoxe temos a cuarta, ¿no? Con Carlos Taibo, que vai falar sobre o decrecemento. Entón, eu me toca presentar unha persoa como as outras que pasaron por aquí xa, que é ben coñecida, ¿no? O cal é algo bastante paradóxico. Para aqueles que non coñezan tanto, me gustaría simplemente decir un par de cousas, ¿no? Hacer un pequeno retrato e quizáis dar un pequeno mapa da súa obra, da súa labor, para que todo o mundo se poida situar, ¿no? Entón, no noso retrato, Carlos Taibo traballa como profesor de Ciencia Política e da Administración na Universidade Autónoma de Madrid. Pero alén disso, non? E ao mesmo tempo é un prolífico e incansable escritor e divulgador e activista, non? Para moitas persoas, non? E para nós, conta como unha persoa lúcida, non? E bastante solidaria, non? En todas as súas facetas. Ao mesmo tempo, non? Tamén ás veces é irónico, ou sabe ser irónico, e eu até diría que ten un certo tono ás veces pesimista, non? Dende humor. Será por iso, non? Que eu, repasando as cousas da súa, non? Me lembrei da súa conta en Twitter, onde el mesmo se define como un pensador manifestamente sobrevalorado, en visible decadencia intelectual e que está cada vez máis incómodo no lugar onde está. Agardamos que hoxe se sinta cómodo entre nós. Entón, nós estás aquí a gusto entre nós, moi ben. Entón, ese é o noso pequeno retrato para comenzar. E un pequeno mapa tamén, non? O que eu quería situar tres focos, ainda que iluminen unha obra que consulta, non? Por unha banda, Carlos, tendo os seus comezos como investigador, dedicou os procesos políticos de transición, non? Na Europa Oriental, do leste, despois da caída da Unión Soviética. Aqueles que se produciron no principio dos anos 90 nas esferas antiguas repúblicas soviéticas. Ten publicado monografías sobre a Unión Soviética de Gorbachev, sobre a desintegración de Yugoslavia, sobre os conflitos de Chechenia e Kosovo, ou tamén máis recentemente nos últimos anos sobre a Rusia de Putin. Despois, a partir do cambio de milenio, ten reflexionado con unha perspectiva máis amplia sobre aquilo que el mesmo denomina o novo desorden mundial, que é producido basicamente pola globalización neoliberal. Ten publicado ensaios de carácter crítico, pero tamén tense centrado moito nas alternativas á globalización mundial que surciron por parte da ciudadanía e dos diversos agentes sociais que están sobre eses cambios, que queren ter unha voz propia, acompañándonos a todos no noso camiño e acompañando o movimento global que dentro do Foro Social Mundial do 2001 reclama que outro xeito de vivir non só é posible, senón imprescindible. De entre todas as alternativas propostas para un cambio social, Carlos Taibo ten apostado firmemente polo decrecemento, que é sobre o que se nos vai falar máis polo miúdo. E finalmente, creo que con que salientar, porque isto é algo que nunca diría, non? A importancia que tienen persoas como él, que se ofrecen, non? A pensar conjuntamente e non a dirixir para recuperar un papel, non? Un liderado que ten que estar nas propias persoas, que reflexionan sen perder a perspectiva, non? E que é algo moi a ter en conta, difícil de lograr, que se xunten connosco, non? Para estas intervencións e para un turno de réplica e de debate e para construir un diálogo, en definitiva, non? Agora nos vai exponer algunhas das claves de como se aprende facendo, non? O que entende por decrecemento e de como as persoas deciden facerse cargo das súas vidas en procesos para cada unha autonomía ou un empoderamento, non? Como se digo hoxe en día, e para en definitiva convertirse en actores, en asentes, non? Con respecto a aquilo que é o máis importante para eles, que é a súa propia vida, non? Dentro de todas as publicacións que ten, a mí me gustaría, pois, lembrarme agora, non? Para aqueles que coñezan menos a súa obra,
dunhas conversas con Francisco San Pedro, a persoa que nos deixou fai pouco, José Luis San Pedro, que se chama Política, Mercado e Convivencia, de 2006. Recentemente ten en 2010 na editorial Estaleiro, que publica en Santiago de Compostela, un libro que se chama precisamente sobre decrecimento, crise e capitalismo. Temos aquí algunhas obras que el trouxo, pois que despois queres achegamos aquí, facemos con alguna. Sen máis, pois, a palabra é iso. Gracias a todos por vir e gracias a Carlos por estar. Obrigado, Óscar, polas túas palabras da presentación e boa tarde a todas e a todos. Non sei se esta é a segunda ou a terceira vez que veño a Ourense a explicar que é isto do decrecemento. E debo confesarvos que non teño moitas posibilidades de argallar dúas ou tres palestras diferentes, ou se as teño, sospeito que non sería unha boa opción. Por qué? Porque intuo que a maioría das persoas que estades aquí vindes fundamentalmente para informarvos de que é isto do decrecemento, de tal maneira que se eu procurase algún camiño máis especializado, que privilexiase algunha dimensión da discusión correspondente, supoño que habería certo elemento de estafa no que atinxe ao algo principal. Hai 2 ou 3 anos, unha compañeira da miña universidade contoume que asistira a unha palestra sobre decrecemento e que lle parecía que era unha proposta extremadamente atraínte. Cando un escoita un comentario como este, séntese na obrigación de pensar en por que determinadas propostas nos resultan atraíntes e doutras non podemos dicer a mesma cousa. Eu teño a impresión de que no caso do decrecemento a explicación é dupla e remete nos feitos a dúas circunstancias non só diferentes senón opostas entre sí. Dunha banda, como espero que axiña teredes a oportunidade de comprobar, a proposta do decrecemento é provocadora. Se o discurso dominante repete que resolveremos todos os nosos problemas se recuperamos o camiño do crecemento económico, nós estamos a dicer o contrario, ou ao menos estamos invitando a recear das presumibles virtudes asociadas co crecemento. A segunda dimensión, a outra, subliña, porén, que a proposta do decrecemento toca fibras sensíveis que todos levamos dentro da cabeza, de tal maneira que en modo algún, pareceme a min, nos é allea. Teño a firme convicción de que cando abandonedes este edificio do Liceo conviredes comigo en que a perspectiva do decrecemento apareceu con moita frecuencia na vosa vida cotidiana de maneira espontánea, porque ten que ver unha visión tradicional moi eficiente do que deben ser as cousas. Primeira observación que quero facervos: na visión dominante das nosas sociedades, o crecemento económico é unha bendición de Deus. O que se nos ven contar é que aí onde hai crecemento económico hai tamén cohesión social, servizos públicos razoablemente asentados, niveis altos de consumo, a pobreza, a desigualdade, o desemprego, en fin, non gañan terreno. Sobran as razóns, desde o meu punto de vista, para recear de todas estas supersticións. Permitidme que enuncie media dúcia desas razóns. Primeira, o crecemento económico non xera ou non xera necesariamente cohesión social. China, como sabedes, ten crecido espectacularmente nas 2 últimas décadas. Non creo que ninguén sosteña en serio que China é hoxe unha sociedade socialmente máis cohesionada do que o era 20 anos atrás. Segunda, a relación entre o crecemento económico e a creación de postos de traballo é moito máis nebuenta do que unha primeira leitura aconsella concluir. As economías capitalistas desenvolvidas creceran notablemente no decurso das 3 últimas décadas nas que, de maneira rechamante, procederan a destruir en termos obxectivos
postos de traballo. Terceira, o crecemento económico tradúcese a miúdo en agresións medioambientais literalmente irreversibles, que configuran un legado dramático para os direitos dos integrantes das xeracións vindouras. Cuarta, o crecemento económico provoca en paralelo o esgatamento de recursos básicos que sabemos non van a estar ao dispor desas próximas xeracións que veño de mencionar. Quinta, o crecemento económico dos países ricos bebe nun grau ou noutro do expolio da riqueza humana e material dos países pobres, algo que debería configurar, que menos, un problema moral para todos nós. Agrego unha quinta e última observación. En termos individuais, o crecemento económico facilita o asentamento dun xenuíno modo de vida escravo que nos fai pensar que seremos máis felices cantas máis horas traballemos, máis cartos gañemos e, sobre todo, máis bens acertemos a consumir. Por trás dese modo de vida escravo hai como pouco tres grandes piares. O primeiro deles é a publicidade. Ben o sabedes, un conxunto de técnicas moi eficientes que nos obrigan a comprar o que a miúdo non necesitamos, e máis aínda aquilo que obxectivamente nos repugna. O segundo é, ou era, o crédito, que permite que obteñamos o diñeiro necesario para adquirir iso que non precisamos. O terceiro e derradeiro dos piares configúrao, en fin, a caducidade. Os benes son producidos de tal maneira que nun período de tempo moi breve deixen de funcionar, co que, mal que ben, nos vemos na obrigación de adquirir outros novos. Cando teño que falar disto, do modo de vida escravo, adoito resgatar unha anedota omnipresente na literatura do decrecemento. Nunha das súas moitas versións está ambientada nun lugar da costa mexicana. Un paisano encóntrase na beira do mar, achégase un turista norteamericano, falan entre eles, e en determinada altura o turista pregunta: "E vostede en que traballa?" "Eu son pescador." "Caramba, un traballo moi duro, traballará vostede moitas horas cada día, verdade?" "Bastantes horas." "Quantas horas traballa como media?" "Eu botolle a pesca 2 ou 3 horas cada día." "Que me di vostede? Que fai o resto do seu tempo?" "Eu levanto-me tarde, un par de horas, xogo un tempiño cos meus fillos, durmo a sesta coa miña muller e no solpor salgo cos amigos a beber unhas cervexas." "Mas como é vostede así?" reaxe agremente o turista norteamericano. "Que quer dizer? Que por que non traballa máis?" "E para que?" "Porque se traballase máis, en 2 anos tería un barco máis grande." "E para que?" "Pouco despois podería abrir unha factoría aquí nesta vila." "E para que?" "Máis adiante organizaría unha delegación no Distrito Federal." "E para que?" "Despois abriría escritorios nos Estados Unidos e en Europa." "E para que?" "As accións da súa empresa cotizarían en bolsa." "E para que?" "Sería vostede inmensamente rico." "E para que?" "Pois que se eu, cando chegue ao seu 65, o 70 aniversario, podería retirarse tranquilamente e vir a viver aquí nesta vila para levantarse tarde, pescar un par de horas, xogar un tempiño cos seus netos, dormir a sesta coa súa muller e sair na tarde cos amigos a beber unhas cervexas." Tudo o que se lle propuña logo de decenios de traballo extenuante era paradoxalmente aquilo do que xa disfrutaba no momento presente. Sempre que relato esta anedota, véxome na obrigación de recoñecer o carreta unha fenda. Non explica convincentemente cantas horas traballaba a muller do mexicano protagonista, mas pídovos que por unha vez esquezamos esta dimensión da discusión correspondente. Segunda observación que quero facervos. A miúdo somos vítimas das grandes cifras que se nos imponen, con significados que é difícil avaliar. Permitídeme que tire deste fío e que faga 2 observacións que creo teñen a virtude de situarnos no miolo da proposta do decrecemento. Cal é a primeira deles? O
O gasto sanitario anual per cápita en Cuba no ano 2005 foi de $236. No mesmo ano, o gasto sanitario anual per cápita nos Estados Unidos elevouse en trocas a $5.274. Retraduzo o significado destas dúas cifras. Por cada dólar per cápita que se gastou en Cuba, gastáronse 20 nos Estados Unidos. E, porén, as cifras cubanas deste ano en materia de esperanza de vida ao nacer e mortalidade infantil resultaron ser moi similares das norteamericanas. Non só iso, a Organización Mundial da Saúde establece cada ano un ranking que pretende considerar como os habitantes dos diferentes países valoran os sistemas sanitarios respectivos. En 2005, a Cuba nese ranking lle correspondía ao lugar 36 do planeta, frente ao posto 72 que lle tocaba aos Estados Unidos. Supoño que intuídes por onde quero ir. No noso coñecemento económico convencional, se eu asigno a determinada actividade 20 veces máis recursos dos que asignas ti, por lógica, obterei resultados sensiblemente superiores aos teus. O exemplo que veño de mencionar desmente o presumível valor universal desa norma. Para explicar, digámoslo así, por que a sanidade cubana é máis eficiente do que mostra a sanidade norteamericana, con certeza non terá que invocar determinados trazos propios do sistema sanitario na illa. Mas haberá que prestar atención tamén a determinadas consecuencias paradoxais da escasez e da pobreza. En que estou pensando? En Cuba, nun escenario de escasez, a dieta alimentar mostra unha presenza moi notable de frutas e de verduras, algo que ben sabedes non adoita acontecer nas sociedades opulentes e que ten, porén, un efeito saudável en termos do estado xeral da poboación. O mesmo digo da precariedade do sistema de transportes na illa, que obriga aos cubanos a camiñar ou, no seu defeito, a empregar a bicicleta, algo que, de novo, ten consecuencias positivas en termos do estado de saúde xeral. Vou por o segundo exemplo. A renda per cápita nos Estados Unidos é hoxe case 4 veces superior en termos reais a que se rexistraba 80 anos atrás no remate da Segunda Guerra Mundial. Dun tempo até agora, todos os inquéritos conclúen, porén, que a porcentaxe de cidadáns norteamericanos que confesa ser cada vez menos feliz foi crecendo espectacularmente. Un estudo realizado hai 5 ou 6 anos antes da crise concluía que un 49% dos estadounidenses confesa ser cada vez menos feliz, frente a só un 26% que afirma o contrario. Saica estamos na obrigación de preguntarnos por esta curiosa realidade, a dun país que se beneficiou dun crecemento económico moi notable, que incorporou maravillosas tecnologías teóricamente libertadoras e que non parece en condicións de dar satisfacción a demandas elementais dos seus cidadáns. Todas e todos empregamos nalgúnha ocasión esa máxima que reza que o diñeiro non fai a felicidade. Administrémosla con moita prudencia. É verdade que nos estadios iniciais do desenvolvemento a disposición de diñeiro, de recursos, ten que ver, claro que sí, coa nosa felicidade. Se estou morto de fame e comezo a comer, hai unha mudanza sustancial e para ben no meu estilo de vida. Sobran as razóns para argumentar que, deixados atrás os estadios iniciais do desenvolvemento, o hiperconsumo ao que a miúdo se entregan as populacións dos países do norte opulento é antes un indicador de infelicidade xeral que unha mostra de benestar exultante. Digo doutro xeito, incorporando de novo unha mención ao sentido común imperante nas nosas sociedades, que neste caso salienta
que desde moito tempo atrás cada xeración que entra vive mellor que as anteriores. O meu avó viviu mellor do que o meu bisavó. O meu pai viviu mellor que o meu avó. Eu vivi mellor que o meu pai. Estamos en condicións de afirmar que os rapaces e as rapazas novos que entran agora no mercado de traballo, é unha maneira de falar, van viver mellor do que os integrantes da miña xeración. Van encontrar materialmente un emprego, van disfrutar, no seu caso, dun subsidio de paro, van cobrar dentro de 50 ou 60 anos unha pensión. Témome que ninguén está en condicións de responder de maneira taxativamente afirmativa a todas estas preguntas que nos emprazan desde o meu punto de vista nunha xenuína crise da civilización capitalista. Terceira observación que quero facervos. Por trás da proposta do decrecemento hai unha conciencia rotunda no que atinxe ao relevo dun problema central: os límites medioambientais e de recursos do planeta. Se vivemos nun planeta con recursos limitados, non parece que teña moito sentido que aspiremos a seguir crecendo ilimitadamente. E déxeme permitir que retrate este problema da man de tres metáforas diferentes. Que o que di a primeira delas? Estamos nun barco que se move a unha velocidade de 25 nós, camiño dun rochedo co que inevitablemente, a menos que modifiquemos o rumbo, imos chocar. Que o que fixemos os últimos anos ao abeiro do célebre protocolo de Kioto? Reducimos un pouco a velocidade do barco. Xa non nos movemos a 25 nós, senón a 23. Cal é o efeito fundamental desta reducción na velocidade? Se o pronóstico inicial afirmaba que demoraríamos 50 días en chocar co rochedo, hoxe sabemos que tardaremos 53. Non parece que a cousa sexa de moito acougo. O problema principal que é o rumbo do barco non o enfrentamos. Que di a segunda das metáforas? Bebe tamén da condición dun barco. Se cadra o máis coñecido da historia, o Titanic. Por que morreu tanta xente no Titanic? Por unha razón sinxela de identificar. Os botes salvavidas non permitían acoller a tantos seres humanos como estaban dentro do barco. Isto, en termos da metáfora, tiña remedio. A resposta é sí. O remedio pasaba por desmantelar os camarotes de luxo do Titanic e empregar a madeira para construir novos botes salvavidas. Está unha obrigación, neste caso, de subliñar o que claramente se encontra por detrás da metáfora. O discurso dominante, máis unha vez, o discurso dominante afirma que debemos resolver todos os problemas de tal maneira que ninguén perda. Esta é unha xenuína estafa moral. Aqueles que nos situaran no precipicio económico, social e ecolóxico no que estamos, por forza, por lógica, teñen que perder. Que di a terceira e derradeira das metáforas? Imaginade un lago no que hai un nenúfar. Sabemos que o nenúfar se multiplica ao ritmo de 2 por 1 cada día. Se na segunda feira hai un nenúfar, na terza haberá 2 nenúfares. Sabemos tamén que con arranxo a este ritmo de multiplicación, o lago estará repleto de nenúfares logo de 20 días, co que as plantas, carentes de espazo vital, morrerán. Se eu agora os preguntaste en cal deses 20 días pensades que o lago estará coberto na súa metade por nenúfares, un procedimento de razonamento rápido e espontáneo tal vez invite a responder o día 10. Non é a resposta correcta. Inmediatamente vos decataredes de que a resposta correcta é o día 19. O día 19, os nenúfares cobren a metade do lago, como quer que se multiplican por 2, o día seguinte encherán todo o lago. O día 18, os nenúfares ocuparán unha cuarta parte do lago. O día 17, unha oitava parte. O día 16, unha 16ª parte. Supoñamos que estamos no día 16. Alguén dirá, non é tan grave o que fixemos.
Ao cabo, só ganamos unha 16ª parte da superficie do planeta Terra. Alguén replicará, sospeito que con un criterio máis rexo, que puxemos en marcha un proceso extremadamente rápido, de tal xeito que nos quedan só 4 días. E de tal maneira, por demais, que canto máis demoremos a nosa intervención, máis recursos, esforzos e enerxías serán precisos. Por trás destas metáforas que veño de empregar, hai un conceito desde o meu punto de vista central para explicar cousas importantes. Falo da pegada ecolóxica, que en sustancia mede a superficie do planeta, terrestre como marítima, que precisamos para manter as actividades económicas hoxe existentes. Todos os estudos relativos á pegada ecolóxica conclúen que deixamos moi atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que a Terra nos oferece, ou o que é mesmo, que estamos a absorber riquezas que non estarán ao dispor dos integrantes das xeracións vindouras. Tende presente que a pegada ecolóxica española é de 3,5. Que significa isto? Que para manter as actividades económicas hoxe existentes no Estado español precisamos 3 veces e media o seu territorio. Como se consegue manter un esquema tan insustentable? Exercendo presión sobre os direitos das xentes que ainda non naceran e tamén, naturalmente, sobre os habitantes dos países do sur do planeta. Diante dun escenario tan delicado como este, sempre me considero na obrigación de botar man de 2 opinións que formulou no seu momento un dos pensadores que máis admiro, o finado filósofo greco-francés Cornelius Castoriadis. Hai tal vez 20 anos, Castoriadis confesou que lle producía metade fascinio, metade indignación comprobar como as persoas que entre nós reivindican reformas políticas, económicas e sociais radicais son inmediatamente descualificadas como si se tratase de soñadores incorrixibles. En cuanto e en trocas, os nosos dirixentes políticos, que no mellor dos casos ollan a 2 anos vista as próximas eleccións, sorprendentemente se nos presentan como persoas equilibradas que teñen respostas sensatas a todos os problemas importantes. Castoriadis agregou que ante un escenario tan delicado como este deberíamos actuar como faría o que chamaba, empregando unha expresión latina, o pater familias diligens, o pai de familia dirixente. O exemplo que propuña era un pouco truculento, decía: imaginemos un pai o que lle comunica que é moi posible que o seu fillo teña unha gravísima enfermidade. Sei que ese pai só poderá reagir dunha maneira, colocando claro o seu fillo nas mans dos mellores médicos para que estes determinen se o diagnóstico é certeiro ou non o é. Ese pai, en trocas, non poderá reagir razoando máis ou menos nestes termos. Ben, se é posible que o meu fillo teña unha gravísima enfermidade, tamén é posible que non a teña. Vou ficar daquela coas mans cruzadas. Sospeito que isto é o que a especie humana está a facer diante da crise ecolóxica. Cuarta das miñas observacións. Estou na obrigación de prestar atención ao contido da proposta central que surxe do proxecto do decrecemento. Para enunciarlo, botarei man dun debate que se registrou entre nós hai 30 anos. Enfrentou daquela a un movimento pacifista que agromaba e ao que hoxe chamamos os sindicatos mayoritarios. O debate referíase ao futuro da industria de armamentos. Os pacifistas decíamos, compre pechar estas fábricas. Os sindicatos respondían, hai que preservar os postos de traballo. O que estamos afirmando é que un debate da mesma natureza debe cobrar corpo entre nós nos anos vindouros ben que aplicado a outros moitos sectores da economía. En que estou pensando? Estamos afirmando que cumpre reducir a actividade económica de sectores que están por trás do crecemento imparable da pegada ecolóxica, como, por exemplo, a industria do automóvel, a da aviación, a da construcción,
naturalmente a industria militar, a industria da publicidade. Alguén replicará a xiña que se actuamos desta maneira provocaremos millóns de desempregados nos Estados membros da Unión Europea. Como faremos frente a este innegável problema? Empregaremos dúas fórmulas diferentes. Dunha banda, propiciaremos o desenvolvemento daqueles segmentos da economía que gardan relación coa atención das necesidades sociais insatisfeitas e con respecto do medio natural. Si queremos dicelo así, estes segmentos da economía seguirán crecendo. En segundo termo, procederemos a repartir o traballo. O resultado principal da combinación destes dous factores será, en termos individuais, que traballaremos menos horas, disfrutaremos de moito máis tempo libre, acrecentaremos a nosa vida social e, cando sexa posible, reduciremos os nosos a miúdo visiblemente desbocados niveis de consumo. Teño a impresión, a certeza, de que este horizonte é claramente preferible ao vencellado co que antes describí como un modo de vida escravo. Neste caso, estou porén na obrigación de formular dúas matizacións. A primeira enuncia un obligado. Non estamos a reivindicar que se reduzan os niveis de produción e de consumo para levalos a cero. Isto sería absurdo. Estamos afirmando que hai que reducir eses niveis para reconstruir paralelos niveis axeitados de pegada ecolóxica. Un estudo realizado no Estado español por Ecologistas en Acción concluía, por exemplo, que cumpriría levar os niveis de consumo enerxético aos característicos do ano 1996. Non se trata, como afirman algúns, que reivindiquemos un regreso á Idade da Pedra. 1996 non é a Idade da Pedra. Ainda que dito sexa de paso, se cadra o da Idade da Pedra ten máis vantaxes do que unha primeira ollada invitaría a concluir. Cal é a segunda matización? Estou na obrigación de salientar que a proposta do decrecemento non ten un cariz triste e sombrizo. O seu referente icónico non o achega uns lamas que viven isolados nun mosteiro nunha cimeira do Himalaya, por respectable que sexa esta opción. Se alguén se preguntar, por exemplo, que é o que os teóricos do decrecemento reivindican en materia de intercambio sexual, reclaman, o paradoxo está aí, un crecemento xeral das relacións correspondentes, que xustifican sobre a base de que? Da necesidade de recuperar a vida social que fomos desperdizando, absorbidos pola lógica da produción, do consumo e da competitividade. Nos últimos tempos, dame por lembrar que hai pouco máis de un ano, logo de falar sobre o decrecemento na Asamblea Popular do 15M no Escorial, en Madrid, chegouse un varón dos 40 anos de idade e díxome: hai unha cousa das que contaches, Carlos, da que gostei moitísimo. Ande que? Iso de que temos que follar máis ou mellor. Non me dixen exactamente así. Non che importará que che dea un consello, verdade? Non, dame. Conta o principio da tua palestra e despois soltas todo ese rollo da democracia directa e da autogestión. Quinta observación que quero faceros. Estou tamén na obrigación de sublinhar que a proposta do decrecemento non se esgota na reivindicación da necesidade de reducir os niveis de produción e de consumo nos países ricos do norte opulento, que reclama antes ben a introducción de principios de valores moi diferentes dos hoxe imperantes. Cales son eses principios e valores enunciados de maneira case telegráfica? Un, veño de mencionar, a primacía da vida social, que fomos desperdizando, absorbidos pola lógica da produción e do consumo. 2. O ocio creativo, frente ás formas de ocio, sempre vencelladas co diñeiro que se nos ofrecen por todas partes. 3. Tamén mencionei a repartición do traballo, unha bella demanda sindical que infelizmente foi esmorecendo co paso do tempo. 4. A necesidade inelutável de reducir o tamaño de moitas das infraestructuras productivas,
administrativas e de transporte. 5. A recuperación da vida local nun escenario de reaparición da lógica da autoxestión e da democracia directa. 6. E último, no ámbito individual, a solidade e a sinxeleza voluntarias. Alguén podería sentir a tentación legítima de afirmar que esta media dúcia de principios e valores nos sitúa fora do tempo, que nada teñen que ver coa organización pasada ou presente das sociedades humanas. Non é verdade. Hai, ao menos, 4 terrenos importantes nos que é moi fácil identificar a pegada destes principios e valores. Que les son? O primeiro configúrano moitas das prácticas históricas do movemento obreiro de sempre. É verdade que a presenza deses principios e valores é máis fluida e consistente no caso da tradición libertaria, mas en modo ningún falta nos das outras tradicións do movemento obreiro. O segundo ámbito de manifestación achega iso que agora chamamos economía de cuidados, protagonizada fundamentalmente por mulleres, materializada no cuidado amoroso de vellos e de cativos, as máis das veces lonxe das relacións monetarias e sempre ecolóxicamente sustentável. Unha explicación, creo eu, razoablemente certeira de por que os movimentos polo decrecemento se nutren maioritariamente de mulleres é esta: unha comprensión moito máis rápida, fluida e espontánea do que carretan as regras de xogo correspondentes. Un terceiro ámbito de manifestación deses principios e valores configura, non sen paradoxos, a propia institución familiar. Estes neoliberais que todo din fialo na man invisible do mercado, con certeza non aplican as regras de xogo correspondentes no interior das súas familias. No interior da institución familiar, o común é que impere a lógica do regalo, do agasallo, da gratuidade. Para entendernos, cando os pais postergan os estudos dos seus fillos, non o fan esperando obter, co paso do tempo, algún tipo de contraprestación económica. Resgato un último terreno de manifestación deses principios e valores, o que configuran por igual moitos dos elementos de sabiduría popular dos nosos labregos vellos e moitas das prácticas cotidianas desdes habitantes dos países do sur que teimamos en descualificar como se fosen primitivos e atrasados. A historia está ambientada nun lugar perdido da Amazonia brasileira. Un grupo de misionarios, de misioneiros, penetra nesa rexión e atopa un grupo de indios que se dedican a cortar leña con instrumentos extremadamente primitivos. Os misionarios deciden facer un esforzo e regalan aos indios uns coitelos de azo inoxidable de fabricación norteamericana. Un par de anos despois regresan a esa rexión, encontran de novo os indios e un dos misionarios pregunta: "E os coitelos, que tal?" "Moi ben", responde un indio. "Tardamos agora 10 veces menos tempo que antes en cortar a leña." "Estupendo", tercia o misionario. "Supoño daquela que estaredes a producir 10 veces máis leña que antes." O indio responde perplexo: "Non, señor, seguimos producindo a mesma cantidade de leña que antes, só que agora disfrutamos de 10 veces máis tempo libre para dedicalo a aquilo que obxectivamente ten que ver con o noso bienestar, coa nosa felicidade." Témome que este chip mental esvaeceu nas nosas cabezas de habitantes das sociedades opulentes. Sexta e penúltima observación que quero facervos. Teño a impresión de que merece a pena que procure utilizar algúns dos conceptos que empreguei até agora, escudando na súa aplicación en ámbitos máis ou menos vivos das nosas sociedades. Primeiro deses ámbitos. Eu adoito dicer que non sou unha persoa particularmente consecuente. Teño, porén, algunhas virtudes que surxen probablemente das miñas carencias. É unha das miñas moitas carencias é que non sei guiar, non sei conducir. En esas condicións deducí que era preferible non ter coche, non ter un carro. Alguén se preguntará
se na vila na que vivo, Madrid, boto de menos dispor dun automóvel. A resposta rápida e firme é non. Vexamos as cousas polo miúdo. Eu vivo en Vallecas, que supoño sabedes, é un bairro populoso situado no sureste de Madrid. Desde o portal da miña casa até unha estación da Renfe de cercanías hai 4 minutos camiñando. Por termo medio, tardo 50 minutos en chegar en tren desde ese portal ao meu despacho na Universidade Autónoma que está situada ao norte da cidade. Que é o que acontecería se dispuxese dun automóvel? É verdade que moitos días chegaría antes. Tardaría, que se eu, 25, 30, 40 minutos. Mas non é menos certo que outros días non sabería a que hora chegaba. Claro, se me vexo inmerso nun dos gigantescos atascos comuns nas grandes cidades e nas non tan grandes, e resulta que teño aulas ás 8:30 da mañá e hai 60 alumnos esperándome, mal negocio é o que me invita a chegar tarde 40 minutos. En segundo lugar, supoño que non preciso xustificar que en termos medioambientais o transporte público en xeral, o tren en particular, é claramente preferible ao automóvel. Tanto máis canto que o común é que este último se vexa ocupado por unha única persoa. Terceiro dado interesante: o tren é infinitamente máis barato. A literatura sobre decrecemento está chea de exhortacións dirixidas ás persoas que dispoñen dun automóvel e encaminhadas a que calculen cal é a porcentaxe das horas que traballan que precisen para manter o automóvel. Manter o automóvel significa comprarlo, pagar os impostos, os seguros, a gasolina, as reparacións. Cantas horas de liberdade material palpável proporciona o automóvel e cantas horas de traballo escravo previo son precisas para manter. En cuarto termo, eu no tren podo ler, algo que até onde chega o meu coñecemento non debe facer quen vai conducindo un automóvel. Menciono unha quinta e última vantagem. A estación da Renfe da miña universidade está, afortunadamente, a 12 minutos camiñando da facultade onde eu teño as miñas aulas. Supoño que entendedes o de afortunadamente. Todos os días me vexo na obrigación de facer un exercicio físico elemental que non asumiría de ter un automóvel. Non me malinterpretedes. Non quero que se entenda o que veño de dicer como un alegato hiperfundamentalista contra o coche. Eu sei que hai persoas que viven en determinados lugares ou teñen determinados traballos de tal maneira que o concurso do automóvel é probablemente. Sospeito que non é esta, porén a condición abrallantemente maioritaria entre os nosos concidadáns. Segundo dos debates que anunciaba, cantas veces teño a oportunidade, subliño que desde o meu ponto de vista nada retrata mellor as miserias dunha sociedade como a nosa que a alta velocidade ferroviaria, tan idolatrada polos nosos sucesivos gobernantes. Por que o digo? Un primeiro elemento que cumpre considerar é a desfeita medioambiental provocada pola construcción das liñas correspondentes, nunca contabilizada nos cálculos de custo-beneficio. Escoitamos moitas veces que a erupción do AVE debe permitir a desaparición do tráfico aéreo entre as cidades comunicadas por ese tren. É unha bella verdade. É certo que o tráfico aéreo entre Madrid e Barcelona se reduciu, mas en modo ningún desapareceu, por unha razón que con certeza coñecedes. É extremadamente fácil encontrar billetes de avión moito máis baratos que os que a Renfe ofrece para o AVE. Alén diso, o AVE non é unha bicoca ecolóxica. Un tren que se move a unha velocidade de 300 km por hora consome 9 veces máis enerxía do que outro tren que se move a unha velocidade de 100 km por hora. Un segundo dado interesante salienta que no Estado español a erupción fulcral do AVE coincidiu no tempo, ben o sabedes,
coa desaparición de moitas das liñas do tren convencional. Desaparición que foi justificada sobre a base da idea de que non eran rentáveis. Pregunto eu, se os recursos faraónicos investidos na construcción das novas liñas de AVE e os destinados durante decenios a construcción paralela de autopistas e autoestradas se tivesen desviados, se quer marginalmente, a modernización do sistema de ferrocarril convencional, poderíamos afirmar que este último non é rentável? Terceiro elemento interesante. A alta velocidade ferroviaria mellora as comunicacións entre as cidades lóxicamente grandes que están nos extremos das liñas correspondentes. No seu caso, beneficia algunha localidade que está a metade de camiño, a custa de prexudicar manifestamente a todos os demais en virtude dun proxecto de estricta desertización ferroviaria. Como ben sabedes, desde hai tempo asistimos ás obras dunha nova liña de alta velocidade que debe comunicar a Coruña e Vigo. A inauguración sei que se producirá no ano 2015. Entre a Coruña e Vigo hai 150 km de distancia. Están previstas 5 estacións: a Coruña, Santiago, Vilagarcía, Pontevedra e Vigo. Permitideme que ironice. Estou imaginando o tren de alta velocidade acelerando na saída da estación de Vilagarcía de Arousa para frear inmediatamente e entrar na de Pontevedra a 20 km de distancia. Para cuestionar isto non compre ser enxeñeiro. Estes trenes alcanzan velocidades notables cando hai distancias respectables entre os núcleos de población que comunican. Non era isto o que quería subliñar agora. Boa parte do trazado da nova liña de AVE, da nova liña galega de AVE, está baseado na bella liña do tren convencional, que con toda certeza vai desaparecer, deixándose nun servizo público ferroviario a unha chea de localidades que se beneficiaran dese servicio desde hai varias décadas. Menciono unha última circunstancia interesante. Moitas veces contei que hai anos escutei nos beizos dun colega andaluz un comentario sobre o AVE que me pareceu singularmente axeitado. Dixo: a alta velocidade ferroviaria é un exemplo de libro de como os integrantes das clases populares celebran con alegría que cos impostos que pagan se construan liñas de alta velocidade que van ser utilizadas en exclusiva por os integrantes das clases adiñeiradas. Hai algo menos de 3 anos, no outono de 2010, esta estimulante figura intelectual que é o noso paisano Xosé Blanco, daquela ministro do Fomento, convocou en Madrid unha rolda de prensa para promocionar a nova liña de AVE que debía unir, xa o fai, Madrid e Valencia. E no decurso desa rolda de prensa botou man dunha estimación estatística arrepiante. Dixo: a nova liña de alta velocidade, Madrid, Valencia e Madrid, está chamada a permitir que se reduza nun 55% o tráfico aéreo entre esas dúas cidades, nun 25% o tráfico en automóvel e nun 5% o tráfico en autocarro, en autobús. Retraduzo o que entendo que é o significado inimitable destas 3 cifras. Investimos miles de millóns de euros de dinheiro público para construir unha nova infraestructura ferroviaria que debe permitir que a metade dos ricos que se movían en avión entre Madrid e Valencia muden para o tren, en cuanto a brillante maioría dos pobres que se desplazaban en autocarro van seguir desplazándose en autobús. Isto que vos conto conduce irremisiblemente a formular unha pregunta que creo dá no algo da cuestión. Quen ten tanta prisa na vida como para necesitar chegar a 1 hora e 35 minutos entre Madrid e Valencia? Respondo: os executivos das grandes empresas. Estamos deseñando un sistema de transporte público ferroviario sobre a base dos intereses singularísimos dunha escueta minoría da populación.
en cuanto permitimos que se degraden as posibilidades ao alcance da maioría. Porque digo isto, alguén con un pouco de ingenuidade podería razoar dicindo, ben, se aparece a nova oferta da alta velocidade, mas non se muda a oferta anterior, ninguén poderá afirmar que perde. Non é así. Cando aparece o AVE, os trens de prezos razoables literalmente desaparecen. Vou polo terceiro debate que quería rescatar. Moitas veces contei tamén que un compañeiro do Departamento de Madrid, infelizmente morto hai 4 anos, repetía de cote que era firme partidario da abolición plena da pena de morte, excepto no caso dos arquitectos. Eu permítome a licencia de sustituir os arquitectos polos tertuliáns das radios e das televisións. Os todólogos, xa sabedes. Estas xentes que inician as súas intervencións dicindo eu, a verdade, sobre isto non sei nada. Para a continuación explicar isto e demostrar que, en efeito, e por unha vez tiñan toda a razón, que non sabían nada. Hai 3 ou 4 anos, vendo unha tertulia televisiva, contemplei absorto como o todólogo de turno, persoa de argumentos sempre nevoentos e sempre servís cos poderosos, ese día parecía literalmente sembrado. Non estou a ironizar. Realizou unha reflexión desde o meu ponto de vista moi lúcida, moi seria, sobre o delicado panorama enerxético que se nos bota en riba en virtude do encarecemento inevitable dos prezos do petróleo e do gas natural. Cando terminou a súa intervención, comprendí o que ocorría. Esa análise tan lúcida e tan seria obedecía ao propósito de subliñar que existía, a pesar de todo, unha tábua máxica de salvación. Ben podedes supor cal era a enerxía nuclear. Estaba claro o que pasara. Este monseñor comera o día anterior con un responsable de prensa dunha das empresas do sector atómico que lle explicara que é o que debía argumentar para justificar a conclusión de que a outra saída chegaba da man da enerxía nuclear. A estas alturas cumpre que non nos deixemos enganar. Os pronósticos afirman que no planeta hai uranio para 40 ou 45 anos. Mas os partidarios de converter a enerxía nuclear na nosa táboa de salvación afirman que cumpre multiplicar ao menos por 3 o número de centrais atómicas hoxe existente. O cálculo aritmético é sinxelo. Teremos uranio para 15 ou 20 anos. Ninguén sabe que facer cos residuos xerados polas centrais. A construcción destas é moi onerosa en termos de mudanza climática. A enerxía que producen resulta as máis das veces moi cara e reclama case sempre de subvencións públicas. Por non falar dos problemas de seguranza das centrais, unha cuestión, ben o sabedes, aireada polo accidente xaponés de hai 2 anos. Un tempo atrás, escoitei un trecho dunha entrevista que Iñaki Gabilondo realizaba ao expresidente do goberno español, Felipe González. Preguntáballe por isto que teño eu agora entre mans, o delicado panorama enerxético que se revela ao abeiro do encarecemento inevitable dos prezos das materias primas correspondentes. González respondeu que para facer frente a ese problema cumpría desenvolver 3 grandes medidas. Unha, enerxías limpas e renovables. 2, diversificación das fontes de suministro. E 3, reapertura en termos mesurados do debate relativo á enerxía nuclear. Non estou interesado en glosar o que González dixo, senón en chamarvos a atención sobre aquilo que significativamente non dixo. E que foi o que significativamente non dixo? Que tiñamos inexorablemente que reducir os nosos niveis de consumo enerxético, cando esta parece que é a resposta máis lógica nun escenario de escasez. Se alguén se preguntar por que González non dixo, en primeiro lugar, o primeiro que tiña que dicer, responderei que sospeito que neste caso non é que tivese unha mala tarde que lle pode pasar a calquera, é que González cobra moito, ben, desde hai moitos anos,
dunha poderosa empresa do sector eléctrico. O seu silencio era doloso e culpable. Para facer frente ao delicado panorama enerxético que se nos bota enriba, temos que empregar dúas grandes estrategias. A primeira consiste, como non, en desenvolver enerxías limpas e renovables, certamente, mas non ao servizo do noso estilo de vida dilapidador, despilfarrador. Entre outras razóns, por unha, non dá. A segunda desas medidas pasa inexorablemente por reducir os nosos niveis de consumo enerxético. Séptima e derradeira das miñas observacións. Hai 3 ou 4 anos foi publicado en Francia un libro que no seu propio título salientaba os paralelismos entre a crise do ano 1929 e a do momento actual. Cando este ensaísta francés botaba man nesta comparación, con certeza, en modo ningún desexaba transmitirnos unha mensaxe tranquilizadora. Non podemos esquecer que a crise de 1929 estivo na orixe do asentamento dos fascismos na Europa do decenio seguinte. Estivo, se o queremos, na orixe da propia Segunda Guerra Mundial. Eu teño a impresión, porén, de que o diagnóstico fica corto. Por que? Estamos afeitos a empregar a palabra crise en singular para identificar a modulación financeira do fenómeno. E a miúdo esquecemos que na rebotica hai outras crises agora en plural. En que estou pensando? Na mudanza climática, que é unha realidade que xa está aí e que non ten ninguna consecuencia saudável. No encarecemento inevitable, repito o argumento, dos prezos da maioría das materias primas enerxéticas que utilizamos. Nos problemas demográficos que castigan en singular a determinadas rexións do planeta. No mantemento da situación de postración material e simbólica que padecen tantas mulleres. Na prosecución, en fin, do expolio da riqueza dos países do sur. Se cada unha destas crises por separado é inquedante, sospeito que a combinación de todas elas resulta literalmente explosiva. Cal é o escenario que está por trás? Xa sei que a tese que sigue é conflictiva e que un pode ordenar os datos de maneiras moi diferentes para chegar a conclusións tamén distintas. Na miña percepción dos feitos, se un concentra toda a súa atención na crise financeira, é legítima a conclusión de que o capitalismo se encontra nun momento singularmente vivaz e rico. Alguén rezoará dicindo: como habería de ser de outro xeito se está asumindo estrategias moi agresivas de recortes en direitos e en liberdades? Isto só é capaz de facer un sistema que se encontra nun momento estelar. Se un amplía o ámbito da súa ollada e incorpora as outras crises que veño de mencionar, intuo que a conclusión é ben diferente. E aponta que o capitalismo se adentrou nunha etapa de corrosión terminal. O capitalismo é un sistema que históricamente demostrou unha formidável capacidade de adaptación aos retos máis diferentes. A grande pregunta hoxe en día é a relativa a se non está perdendo os mecanismos de freo que no pasado lle permitiran salvar a cara. Si levado dun pulo, seica incontível, encaminhado a acumular espectaculares beneficios nun período de tempo moi breve, non está acabando a súa propia tumba. Co agravante claro de que dentro da tumba estamos nós, de tal maneira que o fenómeno non debe encharnos de alegría. Digo de outra maneira. Un está na obrigación de criticar agremente o capitalismo por entender que de sempre foi un sistema injusto, explotador e excluinte. Mas debemos recoñecer ao mesmo tempo que foi un sistema razoablemente eficiente. En que sentido? No sentido de que permitiu que a maioría dos empresarios obtivesen os beneficios que desexaban alcanzar. Hoxe, nen sequer isto é evidente. Estes neoliberais, que durante 3 décadas rexeitaron orgullosamente
as intervencións dos poderes públicos na economía, que foi o primeiro que fixeron cando as cousas chegaran mal dadas. Coller o telefone e chamar aos ministerios, as consellerías, aos concellos para reclamar as axudas públicas ás súas empresas. Que mellor termómetro, que mellor indicador de corrosión terminal, de perda de eficiencia. A absoluta falta de previsión, en fin, con que o capitalismo obsequia a crise ecolóxica, creo que nos empraza diante da mesma conclusión. Cambia a cabeza que hai uns meses, non lembro onde, nun acto público alguén me preguntou se non era o que de aprezar, a pesar de todo, determinada sensibilidade dos nosos gobernantes no que atinxe a crise ecolóxica. Preferín responder con unha ironía e lembrar algo que probablemente lembraredes tamén vos. No mes de xaneiro do ano 2011, esta outra estimulante figura intelectual que era Alfredo Pérez Rubalcaba convocou en Madrid unha roda de prensa para anunciar unha medida que, se somos moderadamente xenerosos, recoñeceremos que ia por bon camino, a de reducir a velocidade máxima en autopistas e autoestradas de 120 a 110 km por hora. 4 meses despois, en abril, o mesmo personaxe convocou outra roda de prensa na que, en substancia, dixo dúas cousas. A primeira, que a medida de xaneiro producira os efectos desexados. A factura enerxética reducírase en 400 millóns de euros e, aínda por riba, o número de mortos nas estradas baixara tamén. O segundo que agregou Pérez Rubalcaba foi que, de resultas do anterior, se restituían os 120 km por hora, da man dun atentado franco contra as leis todas da lógica formal. Claro, se unha afirma que unha medida está a provocar os resultados desexados, o lógico é manter esa medida ou aprofundar nela, non retirala. Non sei como non houve ningún xornalista que se achegou ao pescozo de Rubalcaba intentando estrangular. Algo do que dixen hai un par de minutos merece, porén, unha matización. Dixen, non vexo que o capitalismo artelle ningún tipo de resposta ante a crise ecolóxica. Se cadra non é completamente certo. Hai 7 ou 8 anos foi traducido para o español un libro dun xornalista alemán chamado Karl Ameri. O libro intitúlase en español Auschwitz comienza el siglo XXI, entre signos de interrogación. A tese principal que emprega Ameri nesta obra conclúe que estaríamos moi errados se estimásemos que as políticas que abrazaran os nazis alemáns 80 anos atrás remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e, por iso, afortunadamente irrevertível. Ameri emprázanos, antes ben, a estudar polo miúdo o sentido preciso desas políticas. Por qué? Porque ben poden reaparecer entre nós nos anos vindouros, non defendidas agora por ultramarxinais grupos neonazis, serán postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico, cada vez máis conscientes da escasez xeral que se aveciña e cada vez máis firmemente decididos a reservar eses recursos escasos nunhas poucas mans en virtude dun proxecto de darwinismo social militarizado. Creo eu que boa parte das políticas que abrazou o anterior presidente norteamericano e que infelizmente está a herdar o actual, afunden as súas raíces nun proxecto desta natureza, como creo eu, por mencionar outro exemplo, que este proxecto impregna poderosamente as medidas que a Unión Europea aplica aos inmigrantes pobres que chegan ás nosas costas ou aeroportos. Termino. Moitas veces contei que hai 3 ou 4 anos fun convidado a participar nunha mesa redonda na Facultade de Xornalismo da Universidade Complutense de Madrid. Partillei esa mesa redonda con unha muller que, polo que me explicara, era unha das estrelas en ascenso de televisión española
sometida aos dardos críticos do Partido Popular, que Seica entendía que era unha esquerdista desbocada. Non era, por certo, Ana Pastor, claro. A esta muller lle correspondía falar das manipulacións nos medios de comunicación. A mí tocábame facer o do decrecemento. Non eran dúas materias que tivesen unha relación evidente entre sí. O certo é que cando chegou o momento do debate, en determinada altura eu enunciei unha queixa. Dixen: pareceme lamentable que neses programas matinais dos diferentes canais de televisión, polos que no curso dos 2 últimos anos pasaran centenares de políticos, de economistas, de sindicalistas, ninguén se atrevese a cuestionar as presumíveis virtudes do crecemento económico. Ninguén tivese a oportunidade de explicar en tempo e modo que é isto do decrecemento. O caso que esta muller se comprometeu a garantir que ao menos no seu medio de comunicación, Televisión Española, semellante baleiro chegase ao fin. Vaya por diante que non soubemos absolutamente nada máis dela en ningún momento posterior. Lembro perfectamente, iso sí que foi o que me dixo cando nos despedíamos. Achegouse cara a min e preguntoume: oye, Carlos, esto do decrecemento non será unha cousa un pouco revolucionaria, verdad? Como podedes intuir, eu fitei nela un pouco abrallado, sin saber moi ben que responder, entre outras razóns por unha. Tiña ao alcance da man dúas respostas diametralmente diferentes, mais as dúas lexítimas. A primeira teria consistido en dicer: pois sí, para que che vou enganar. Si estamos a reivindicar a vida social, a democracia directa e a autoxestión, descrever iso como revolucionario parece lexítimo, tendo en conta, ainda por riba, as regras do xogo dominantes nunha sociedade como a nosa. Mas tiña ao alcance da man outra resposta ben diferente, que teria consistido en dicer: pois mira, non. Esta é unha proposta que surxe na cabeza de xente moi tranquila, cada vez máis preocupada pola derrota que a especie humana lle está imprimindo ao planeta Terra, e que nese sentido decidiu privilexiar os direitos dos habitantes das próximas xeracións e tamén, por certo, os dos integrantes das demais especies que nos acompañan neste planeta. De tal maneira que reservamos orgullosamente para nós o adxectivo de conservadores, atribuindo, claro, a este adxectivo un significado diferente do que corresponde aos nosos conservadores oficiais. Ben os sabedes, outra estimulante figura intelectual, o presidente Rajoy, que invoca a testemunha do seu curmán de Sevilla para negar que a mudanza climática sexa unha realidade. Se non somos quen, no norte opulento, de decrecer, en virtude dun proxecto consciente, racional, paulatino, ecolóxico, social e solidario, sospeito que terminaremos por decrecer de mala maneira, estamos nisto, de resultas do afundamento do capitalismo global que padecemos. Gracias por ternos escuchado. Moitas gracias, Carlos. Imos abrir agora o turno de intervencións. Os que estáis aquí, pois queredes contarnos algo, fazer alguma pregunta. Vale, gracias. Entón, pasamos a palabra a vos. Cando que irades. Bueno, pois, isto é Andrés, non sei se me escoita, pero bueno. Sí. Bueno, primeiro, parabenizaste toda a palestra, agradecerle tamén a xente de 15 Mores que organizaste esas palestras máis o resto da xornada, porque a verdad está moi ben. Eu teño dos preguntas. Escoitase, mas creo que non funciona o micrófono. Sí. Non? Funciona o micrófono.
Intentaré aclarar. Comprobas se está encendido. Sí. Vou achacar. Bueno, dúas preguntas breves. A primeira, aquí na Galicia, a maioría das organizacións políticas de esquerda realmente parece que non peligrou o discurso do decrecemento, non? Sobre todo cando observamos os posicionamentos que teñen Bloque, a Nova e outras aspectos de infraestructuras como AVE, autovías, etc. Non, eu, polo que teño lido, non hai un desmarque claro, ou moitas veces, incluso pior, apoian infraestructuras como AVE, aquí en Ourense, non? Entón, a minha pregunta sería máis ou menos que se pode facer desde os movimentos sociais, ou desde a ciudadanía directamente, para, de alguna maneira, facer que os posicionamentos das organizacións políticas varíen e se apoyen directamente xa ao decrecemento, non? Que é o discurso máis de indesosor. E a segunda pregunta é se tes coñecemento de algún territorio do mundo ou do norte no que se implementen xa políticas decrecentistas e se fora o caso, máis ou menos, cal está a ser o resultado desas políticas, non? Obrigado. Eu, a verdade é que por preconceitos meus, mas tamén por experiencias nefandas, hai tempo que deixei de intentar influir nas forzas políticas a uso. Se asumen regras de xogo de cariz non productivista, mellor, mas a miña aposta con moita claridade é por os movimentos de base. En este sentido, claro que me doe o escenario que vexo. O feito de que as tres forzas políticas que estaban presentes no Parlamento Galego hai 2 anos apoyasen sen dúbidas a alta velocidade ferroviaria producíame perplexidade. Lembro que o BNG chegou a montar unha concentración en Lubián, na raya de Zamora, para defender o AVE ainda por riba a Madrid, algo que me deixaba completamente perplexo, digamos, rompía as regras máis elementais. O meu consello, neste caso, desde os movimentos sociais, é que, a título provisorio, apostemos pola creación do que chamamos espazos de autonomía. Este, por certo, é un debate moi vivo no 15M en Madrid. Eu adoito dizer que no 15M, en realidade, hai dúas posicións diferentes. Hai unha parte do movimento que interpreta que a tarefa fundamental deste último consiste en elaborar propostas na confianza de que serán escoitadas polos nosos gobernantes. E hai outra parte do movimento, coa que me sento moito máis cómoda, que considera que o cometido maior do 15M é criar espazos autónomos nos que procedamos a aplicar regras de xogo diferentes sen esperar nada dos nosos gobernantes, desde a perspectiva dunha banda da autoxestión e da outra da desmercadorización. Isto é o que supoñen en moitos lugares os grupos de consumo, as ecoaldeas, as cooperativas integrais, as formas de banca ética e social, ou o movimento de traballadores que comeza a facerse co control de empresas en réxime cooperativo, empresas que están a piques de pechar. Xa sei que este proxecto dos espazos de autonomía non resolve nada máxicamente, mas sospeito que é moito máis realista que o proxecto que pasa por partidos, parlamentos e institucións. Cando eu escoito aos nosos economistas socialdemócratas de bandeira que defenden con argumentos moi respetables a creación dunha banca pública, teño por forza que preguntar canto tempo podemos agardar a que apareza unha banca pública. Si teño que dicelo con un ponto de ironía no panorama español, cantos anos haberán de transcorrer para que a Esquerda Unida teña 180 diputados no Congreso en Madrid? E que terá sido da Esquerda Unida se consigue chegar aos 180 diputados? Que é outra pregunta diferente, máis interesante, tanto máis interesante que antes. Segundo, é verdade que os progresos en materia de decrecemento son reducidos. Fican nos feitos constringidos a determinadas localidades moi pequenas que decidiren aplicar programas de decrecemento.
Iso existe na França, en Italia, Cataluña. Hai un movimento relativamente cobizoso, interesante, mas que aplica limitadamente a perspectiva do decrecemento. Refírome ao que se chama no mundo anglosaxón ao movimento das transition towns, as cidades en transición. O propósito dese movimento é duplo. Dunha banda, estimular a economía local e de outra banda, reducir o consumo de enerxía. Digamos, son dous elementos que están na filosofía do decrecemento, mas deberían verse acompañados de outros moitos. Eu entendo que o proxecto de decrecemento que eu defendo é impensável sen sair da lógica do capitalismo. A perspectiva de callar decrecemento e capitalismo creo que está fora de lugar, a menos que concebamos o decrecemento como un proxecto estrictamente individual de reducción consecuente do consumo. Termino unha observación que me permite voltar á túa primeira pregunta. O escenario galego é moi singular e non é particularmente negativo en termos de enfrentamento da crise ecolóxica. Hai unhas semanas se publicou un libro que é unha historia de España da etapa 2014-2033 e que retrata o colapso do país. E ese colapso é produto dunha crise social, xa estamos nela, dun visível autoritarismo, xa estamos nela, dos efeitos da mudanza climática, xa son visíveis, e do encarecemento das materias primas enerxéticas que empregamos. Varios destes elementos están claramente presentes na Galiza, mas non esquezamos que aquilo que durante moito tempo pensamos que era o negativo, a presenza fortísima, abusiva, decíase, da populación rural, ben pode ser un elemento de defensa obxectivo. Nun país que ten recursos hídricos moi notables e que eu creo que debería apostar orgullosamente non por manter a súa vida rural, por acrecentala sensiblemente, por recuperar iso que dilapidamos rapidamente durante varios decenios, sen que a operación dese por completo os resultados apetecidos. Nese sentido, creo que é aínda máis grave a actitude de moitas forzas políticas galegas que prefiren idolatrar o crecemento, o consumo, a competitividade e que probablemente non se decatan de que moitos dos elementos de resolución da crise están aquí se un mergulla no pasado do país. Boas tardes. Eu quería falar un pouco tamén sobre o AVE. Eu outro día escoitei, por exemplo, que a línea Madrid-Barcelona, cando se construíra, se licitara en 6.800 millóns, se adjudicou por 7.900 e que ao final custou 8.400. O sea, que había 2.200 millóns ao principio final de diferencia. Como son moitos ceros, fixen a tradición ao que pequeñamos, que eran as pesetas. Entón salíame unha absoluta locura. Eran 345.000 millóns de pesetas. O sea, que son moitos ceros e moita cifra. Entón, la pregunta é, hai alguna línea de AVE que sea rentable en España? Eu penso que non, porque creo que se necesitan 10 millóns de viaxeiros para que unha línea sea mínimamente rentable. E creo que a máis cercana son 6 millóns, que é a Barcelona-Madrid. O sea que o mantenimiento de todas estas líneas, que además non poden levar mercancías, isto como se vai perrogar, como se va a mantener, o de onde va a salir todo isto, que non va a pagar, claro. A túa pregunta é seguramente axeitada en momentos como estes nos que sabes que o Ministerio de Fomento decidiu pechar 50 líneas de tren convencional. E a miña primeira reacción ante esa noticia foi: se o criterio que xustifica o peche desas líneas é a rentabilidade, o primeiro que teñen que pechar é o AVE, porque o proxecto ferroviario é máis custoso e menos rentable. Eu lembro que cando hai 20 anos se inaugurou o AVE Madrid-Sevilla, con dados parece que serios, alguén afirmou que para amortizar o investimento eran precisos 100 anos. Olha, eso é sí que volcar sobre as xeracións vindouras
ao noso relativo prazer do momento presente. Todos os estudos serios afirman, por demais, que as novas liñas de AVE que están por abrirse van ser aínda menos rentáveis que as hoxe existentes, algo que lle agrega problemas ao fenómeno. Mencionaches, en fin, un dado que a miúdo se esqueza. O AVE non serve para transportar mercaderías. Digamos que unha dimensión tradicional do tren desapareceu de maneira dramática. Isto eu creo que compre relacionarlo con algo que varias veces repetín na miña palestra: o progresivo esgotamento das materias primas enerxéticas e o seu encarecemento paralelo. A aposta lógica sería reconstruir tamén o tren convencional nas súas dimensións tradicionais de transporte de pasaxeros e de transporte de mercadorías, porque é un procedimento infinitamente menos custoso en termos enerxéticos, menos consumidor de enerxías. Mas parece que a loucura, porque non se me ocurre outro termo para describir isto dos nosos gobernantes, vai por outro camiño: construir trens para ricos e que comunican exclusivamente as grandes cidades. Antes de onde estive en Lugo, non sei se o entendín ben, mas pareceme que o tren nocturno que sai de Ferrol e chega a Madrid xa non para en Lugo. Ollo con isto, Por que? Supoño que a única explicación é que non é rentável manter a estación de tren aberta até as 12 da noite. Isto é moito máis grave do que parece. Entre outras razóns porque volto a primeira das medidas, ese peche de 50 líneas. Sabedes que o Ministerio se comprometeu a cobrir esas líneas con autobuses. Quen acredita nestas alturas niso? Os autobuses operarán 4 meses e dirán de novo que non son rentables. Claro, o problema é máis grave do que parece. E creo que nos empraza é unha discusión de sempre. Ou ben, diante da loucura dos nosos gobernantes, ou da súa aposta visiblemente desmesurada e irracional en proveito do negocio privado máis noxento, porque non hai outra explicación. Aquí en Galicia era un técnico de Renfe. Aquí en Galicia un técnico, xente de Renfe, dixo que para que fora rentable a línea de AVE de Galicia se necesitaban encher todos os días 20 trenes en ambos sentidos para ter unha mínima de 10 millóns e que as previsións eran de 5. Quen ia beneficiar? As constructoras, naturalmente, pois está moi claro, non hai moito que... É así, non... Eu cada vez estou máis fascinado cando vexo o feitizo que o AVE segue producindo nos nosos dirigentes políticos, porque non acabo de entender, por dicir, que non hai ningún dato excepto o que invoca o benestar individual. Claro, o deputado galego que ten que ir a Madrid veña moi ben que exista un tren que lle deposita en Chamartín en 3 horas. Claro, isto entendo perfectamente. Pues estamos falando dun servizo público, por certo. Que significa isto de servizo público? A mí fai graza cando alguén, un responsable político, afirma que tal servizo público é deficitario. E que? Para iso pagamos os impostos, non? Para manter servicios públicos que, se nos tomamos así, a educación e a sanidade son deficitarias per se. Claro que sí. Esta perda dramática da noción de servizo público creo que di moito da condición dos nosos gobernantes. Eu quería reflexionar sobre o término de rentabilidade, non? Porque parece que a economía está manexada por una especie de gurús. Entón, nos din que algo é rentable, non é rentable, todo o mundo crea que é cierto, non? É parte de unha definición de economía como o estudo da asignación máis eficiente dos recursos escasos, cousa que non se estudia en ninguna parte e non se ofrece a xente como principal valor, non? Porque a mentalidade que falan dun tren, que falan de outras historias, unha mentalidade que está dirigida por xente que ten un interés en ego, pero vamos, que non
non ten unha base real que a xente disfrute, digamos. Concordo por completo contigo. Ollo, se eu entendí ben, neste momento na Galicia non hai ninguna liña de tren rentable. Hoxe Lagoa recollía un cuadro coas diferentes liñas e mesmo a liña da Coruña-Vigo, que se supón que a que ten os trenes permanentemente cheos, non é rentable. Bueno, se seguimos aceitando este tipo de criterios, desaparecerá o tren. Ainda que subliño de novo, se aplican o código da rentabilidade, que o apliquen a todo. Isto significa que deberían pechar en primeiro lugar o AVE. O tipo de aforro que se deriva de pechar 50 líneas de tren é mínimo en comparación cos investimentos previstos no AVE. Ollo con isto, porque a cousa debe producir auténtico arrepío en termos objetivos do que fan os nosos gobernantes. E a sorpresa, repito, a idea é que a nosa sociedade siga tan desprotexida argumentalmente para non decatarse disto, porque non nos enganemos. Ainda que probablemente ao abeiro da crise o apoio social a este tipo de macroinfraestructuras baixou, o criterio xeral, non sabes, os nosos concidadáns en que isto é o progreso, non? O progreso é que construan un tren que leva en 2 horas e media a Madrid e que un non vai poder utilizar nunca porque non vai ter os cartos para subir. Isto, deixinades que é unha metáfora xeitada da sociedade na que estamos. Sí, no, pero que repetir pouco lo que es eso que nos irá rentable. Porque a cuestión de rentabilidade, a cuestión de que países financeiros, eu tenho un economista que diría, temos poucos recursos, como se estuvo o señor da sociedade. Non é unha cousa de ingresos restos e como a misma pactado e de un resultado. Entón, pues, é un tren que se va para cortar as vías, que se va para cortar a xente que finalice o contorno, é moito máis rentable. O sea, que non é unha cousa que ten que decir que esta rentable non é rentable, non se debe, se debe caramba. Que pasa que os puros económicos non se dedican a asignación de tipo de recursos. Entón non se dedican a facer economía. Son magos de como podo gañar un máis dinheiro, pero de economista, non sei, usted non se dedica a iso. Usted é un financeiro ou non sei, ou un mago de como as contas de por aí. Contabilidade creativa, chamamos de antes. Trata. Hola. Bien, agora, bueno, ante todo, dar as gracias por vir ata aquí e o que puiden explicar, que non me deu tempo a chegar antes. É un pouco, a miña reflexión vai un pouco, isto comentamos é unha cousa básica, non é economía en sí, é dicir, a economía non solamente é facer cartos, a economía é tamén utilizar os recursos de xeito que se sean útiles, que nos valgan e que ao mesmo tempo quede para o futuro. Pero como a xente, por unha parte, estamos totalmente imbuídos no consumismo, alleos ao concepto de que os recursos son limitados, non pensamos, e tampouco queremos pensar. Eu penso que tamén desenvolvimos un egoísmo de que o que lle pasa aos nosos gobernantes, o que lle pasa aos empresarios, non é que faga mal o seu traballo, vai perfectamente. Colle todo o que poido e despois escapo correndo. E se podo coller algún suizo, algún político que me cubra legalmente para que non poidan ir a por mí, pois xa está. E xa está o negocio, considero que xa está o negocio como montado. Con respecto ao decrecemento, pareceme ben, e tamén, por exemplo, formando parte dos grupos sociais, de base, de como nos movemos, como nos organizamos, practícase solamente co exemplo. Eu un pouco tamén gusto o exemplo de cando vai conseguir os suficientes escanos Esquerda Unida para facer un goberno solamente que pode aplicar as súas teorías directamente. É un pouco o mesmo, é dicir, eu realmente estou bastante decepcionada coa sociedade no sentido de que creo que simplemente aplicando o exemplo
non vale, sobre todo porque estamos tan condicionados, somos tan dependentes. Eu considero que o consumismo é a maior droga, somos yonkis do consumismo, é a maior droga que temos, é dicir, miras para o outro lado, cando primeiro é moi crítico, pero despois a xente tamén mira para o outro lado, esos os que están máis concienciados, por non falar dos que lle dá exactamente igual, e que apoian que pase o ave polo seu povo, inda que non teña pensado apoiarlo nunca. Por qué? Porque o seu povo é mellor que o de alá. Realmente, é o que consideran, que xa o vimos, concretamente no caso do AVE en algún programa que saiu na televisión. É dicir, a xente realmente non valora, non pensa nun futuro. Entón, está ben a idea, pero como chegar a crear un movimento realmente importante que xenere diferencias e que garde esos recursos que son de todos e para todos e que cheguen a un futuro medio, xa non falo de pensar. Non sei, igual me moito aquí. No, sí. Vamos ver. Eu vou dizer que, desde o meu ponto de vista, o problema principal do decrecemento non é a súa aplicación material, sino o que ti mencionaches. Estamos absorbidos pola lógica da produción, do consumo, da competitividade, e a nosa capacidade de abandonar iso é limitada. No ano 2005, un científico de fama internacional afirmou con enorme optimismo, xa sabemos que erraba, que as posibilidades de que a temperatura planetaria subesen por riba de 2 graus eran dun 7%. Parece que a todo o mundo lle pareceu que era un risco perfectamente asumible. A pregunta comparativa que compre asumir é: algún dos que estamos aquí subirían un avión se lle dixesen que hai un 7% de posibilidades de que o avión se veña abaixo? Obviamente non. Mas sei que si o dado se refere a algo moito máis grave, o conxunto do planeta, a perspectiva de que a temperatura suba de tal maneira que se desencadene un proceso absolutamente incontrolado, a nosa actitude é ollar cara ao outro lado. Eu, de todos os xeitos, non son completamente pesimista. Por qué? Menciono dúas circunstancias que creo que xustifican certo optimismo. Cando falamos de decrecemento, inmediatamente por lógica pensamos en activistas hiperconscientes de movimentos sociais hipercríticos. Non desbotemos a posibilidade de que cidadáns comuns, en virtud da súa experiencia cotidiana, cheguen a conclusións similares ás nosas. Hai varios anos foi traducido para español un libro dun profesor australiano chamado Clark Hamilton. O libro intitúlase El fetiche del crecimiento. En determinado momento, Hamilton menciona un estudo realizado pola Unión Europea no mundo escandinavo. Xa sei que generalizar o que acontece no mundo escandinavo é tarefa difícil. Mas sabedes que os niveis de cobertura social son moito máis altos do que os nosos, ben. Mas o estudo se refere a unha figura que coñecemos. Unha persoa de certa idade que perde o seu posto de traballo, que encontra problemas de encontro para dar con outro posto de traballo coa zozobra psicolóxica correspondente. Sei que en países como Noruega, Suecia e Finlandia é común a figura desta persoa que descobre que cun subsidio público que equivale probablemente a unha cuarta parte dos ingresos que obtiña antes inserido no modo de vida escravo, reducindo significativamente que pode facelo os seus niveis de consumo, é infinitamente máis feliz. Subliño que neste caso non falo de activistas hiperconscientes, falo de cidadáns comuns. Segundo dos exemplos, moitas veces contei que eu recibo en Madrid todos os anos unha chamada telefónica dun grupo de velliñas, crédeme que a idade media é de 80 anos. Invítanme a dar unha charla. Hai 4 anos preguntaron de que quería falar e eu respondí que quería falar do decrecemento. E o certo é que o día previsto para a miña palestra eu non tive tempo de preparada. Preparada significa sentarse un momento na mesa, pensar quen vai escoitar, reorientar os exemplos, as anedotas. Contei a estas boas señoras máis ou menos o que vos contei a vos. E debo confesar que o fixen carregado de dúbidas.
linchar estas boas señoras. Non foi así. Eu creo que comprenderan rapidamente o que significaba o decrecemento. Por que? Especulo. Voltaron a ollada ao decenio de 1950. Unha etapa por moitos conceitos moi dura das súas vidas. O franquismo máis escurantista, o tramontano. Mais a lembranza que tiñan do que antes chamei sobriedade e sinxeleza voluntaria era manifestamente grata. Estou pensando nun momento no que un xersei tiña que durar 6 anos, en no que resultaba literalmente impensável tirar ao lixo un anaco de pan. Subliño como estas persoas, claramente situadas na lógica da sociedade de consumo, conservaban, porén, unha parte razoablemente virxe na súa cabeza que, convenientemente estimulada, podía provocar sorpresas. Non desbotemos este horizonte. Creo, en fin, que a crise, de maneira paradoxal, está abrindo determinadas xanelas que permiten que discursos sociais, solidarios e ecolóxicos reaparezan. E subliño de reaparecer. Estiveron entre nós durante moito tempo. Mencionei en determinada altura a sabiduría popular dos nosos labregos vellos. Ten moito que ver con isto. En ese sentido, creo que hai algún motivo para a esperanza. Ainda que confesarei claro que o tempo vai acabando. Non nos enganemos. Con certeza sabes que un dos movimentos que está moi próximo ao do decrecemento é o movimento pola lentitude. Hai un movimento pola comida lenta, pola educación lenta, pola sanidade lenta. Este é un escenario de contradiccións. Por un lado defendemos, sí, a lentitude, mas por outro somos cada vez máis conscientes de que o prazo de tempo para o colapso está aí. Por certo, non mencionei hoxe esta palabra, cando desde o meu punto de vista é decisiva para entender e explicar moitas cousas. O colapso está aí, a bota da esquina, 20, 30 anos, se as cousas siguen como van, e parece que van a seguir. Nos circuitos nos que eu me movo, isto do colapso provoca dúas reaccións distintas. Hai unhas persoas que din realísticamente non temos outra posibilidade que agardar a que chegue o momento do colapso, porque será a única maneira de que os nosos concidadáns tomen nota dos seus deberes. A outra posición é a miña, que é voluntarista. Enunciei hai uns minutos, dixen: construamos espazos autónomos nos que apliquemos regras de xogo diferentes. E eu teño a firme convicción de que eses espazos foron claramente a máis nos últimos anos. Non é algo que resolva, xa o dixen antes, máxicamente os nosos problemas, mas creo que é un alicerce interesante para construir unha sociedade diferente. Non sei se temos alguna intervención máis. Se non, creo que imos deixar agora. Entón, gracias a todos por vir, gracias a Carlos.